Hoxe, 4 de marzo, é o Día Mundial da Obesidade e nós, dende a REGAPS, a Rede Galega de Promoción á Saúde, que nace dende o Plan de Obesidade Cero, en este día queremos promocionar estilos de vida saudable, facendo unha ruta por este día e dando unha serie de pílulas informativas para fomentar a actividade física, o benestar emocional, a alimentación saudable e uns hábitos de soño tamén beneficiosos. A folla de ruta elaborada para facer fronte ao sobrepeso e a obesidade en Galicia estrutúrase en 3 eixes fundamentais. En primeiro lugar, a potenciación de contornas saudables a través de campañas de sensibilización en escolas, empresas e comunidades. Así, o Plan Obesidade Cero fomenta a adopción de hábitos de alimentación saudable e a importancia da actividade física. Estes programas educativos foron deseñados para seren accesibles a todos os segmentos da poboación e buscan involucrar o conxunto da sociedade na creación dun entorno máis saudable. Por outra banda, o plan pretende capacitar a sociedade na toma das decisións máis saudables a través de ferramentas de consulta e prescripción. A Administración Sanitaria traslada á poboación información fidedigna e baseada en evidencia para axudarlle a tomar as decisións máis axeitadas de cara a manter un bo estado de saúde. Por último, a terceira trabe do Plan Obesidade Cero céntrase na innovación e na investigación para incidir na promoción da saúde. Neste caso, a Dirección Xeral de Saúde Pública aproveita as novas tecnoloxías para tratar de achegar mensaxes saudables a través da plataforma Sanidade Mediaverso ou das diversas canles nas redes sociais.